para os lectores adolescentes no San Fernando. Desde entón, fun vendo toda a súa narrativa e ningún libro me decepcionou. Pero hai un que me cautivou desde o inicio ao final, e iso que pasa das 500 páxinas. Un libro no que unha Pontevedra máxica absorbe o lector. Un libro dominado pola fermosura do poema de Edgar Allan Poe, Ana Belín. Non me extraña a min que o Xardín das Pedras Flotantes levara tamén o Premio Xerai no 2008. Así que, cando souben que ele gañara tamén este ano o Gilles Verne, xa tiña seguro que estábamos ante outra obra de calidade. Mais voltes confesar un segredo. Para min, o libro máis conseguido de Manuel Lorenzo non é ningún destes. É un pequeniño que se titula Animais de compañía. A proba é que o Aldán o leva lido dúcias e dúcias de veces. Mellor dito, levamos o lido os avós e os pais. Porque Aldán é o meu neto de 2 anos e medio que vive en Medina de Pomar, en Burgos. E Manuel Lorenzo é o seu autor preferido, é o seu autor de cabeceira. E non é doado conseguir tanta atención de Aldán. Perdonen que non lles conten moito de Ceiba de Luz. Poden ver